Imaxinan un futuro no que estivera prohibido que nenos e nenas poideran ter acceso a manifestacións artísticas e culturais. Moito nos tememos que ese futuro, en parte, está aquí. E hoxe non poder ver o seu pai ni siquiera é chocante. Mais, cando a filla dun torero, pode ver como o seu pai asesina un touro. María Nieto é a presidenta de Clubtura, Asociación Galega de Salas de Música ao Vivo. Entre os obxectivos desta asociación está o de conseguir, nun futuro máis próximo posible, que os menores de idade podan chegar a gozar da música en directo con normalidade sen ningún tipo de problemas. Clubtura naceu no ano 2005 pola necesidade de dar acollida a un sector específico do movimento cultural e empresarial en España, neste caso en Galicia, que eran as salas de concertos. Icía é unha rapaza de 15 anos, estudante de terceiro da ESO, que participa no disco do seu pai en numerosas grabacións. Unha vez non me deixaron entrar nunha sala dun concerto, sí. Xoan combina a súa profesión de médico de familia coa vida de músico. Eu non é a miña profesión habitual. Formo parte de varios grupos de música, dunha banda de música do sitio do que son, dun grupo de música tradicional que se chama Requinta da Maía e dun grupiño así de baile que se chama Orquestras Modernos, que fai música dos anos 20 ou 30. Eu levo tocando máis de 20 anos en distintos grupos. Empecé de moi rapaz, con 16 anos, nunha banda que se chamaba Daquela Xenreira, e que xa daquelas irábamos e se movía e tal, e que pasou os anos juntando distintos grupos. E actualmente son o cantante e guitarrista de Nao. Catuxa Irago é a xerente dunha sala de concertos. A súa vinculación coa música é moi forte dende pequena e, ademais, un dos piares básicos no seu modo de vida. A música ten moita importancia para mí na miña vida, tanto no ámbito personal como de traballo. Son moi aficionada á música dende moi nena. Pero creo que ademais é moi difícil atopar alguén que non sexa aficionado á música aínda que non o sepa. É moi complicado que non te conmova algo de música, o mellor que non atopaches o estilo que te vai e non te achegastes ao rap, que mellor o teu, ou ao indie, porque levas toda a vida nun ambiente máis de rock ou de pop. Eu directamente medrei escoitando música. Obviamente, ao longo da miña vida cambiaron os meus gustos. Pero, vamos, teño unha familia de músicos e, é unha parte moi especial na miña vida, claro. Tive que deixar menores fora varias veces, incluso a veces chaman anteriormente de mercar a entrada para ver se poden mercala ou non. Tens que deixalos fora porque a lei non o permite. Foi unha decepción bastante grande, xa que eran amigas miñas as que aquí iban a actuar, entonces ao non deixarme velas, sentóme bastante mal. Certo, a miña filla maior a que a miña filla máis nova non pudo ir, non pudo asistir porque era dentro dunha sala e quedou fora, non a pudo ver a súa irmá. Fai un ano na Sala Capitol, neste mes de marzo, que tocábamos ali e que chamáronos da porta de que había un grupo sobre 10 menores que non podían entrar. E achegámonos hasta aí e non tivemos solución, porque ainda que se achegaron pais para asinar o papel, sí que houve restricción e non poderon asistir. Regalamos unhas camisetas e uns discos e desculpámonos, porque a verdade é que tampouco descoñecíamos a lei, non foi culpa nosa, pero lóxicamente o responsable último somos nós, que descoñecíamos esta vertente e a sala tampouco avisara, pero aí quedou a cousa. Quero dicir, no momento no que non existe ningún problema real en que un menor entre nunha cafetería ás 7 da tarde, ás 8 da tarde e pida unha Coca-Cola mentres que ao seu carón hai unha persoa tomando un whisky porque é legal, pois entendo que ese mesmo problema, que non é tal problema, non debería serlo tampouco porque hai unha banda a tocar. Ese non é o problema ven máis pola educación que cada persoa lle dá aos nenos na casa. O que está claro que hai que limitar polo menos a venta de alcohol, desde logo a venta de alcohol a menores, e tamén se poden buscar solucións para limitar a venta de alcohol, por exemplo, nuns horarios determinados, non? Se non existe problema real en que un menor estea nunha contorna onde se consume alcohol, non habendo actividade cultural, por que existe problema habendo actividade cultural? Eu creo que ten solución, todo é querelo.
E de feito, as persoas que temos fillas, pois estamos desexando que exista música e non só música moi infantil, que exista música variada a horas razonables e en sitios nos que poda ir pois, todo tipo de público, non só xente de 20 e tantos anos ás 3 da mañán. Si permiten o acceso a menores non poden vender alcohol, excepto se son recintos deportivos. Ao final parece todo unha trampa enorme e crea moita confusión. Existe digamos, unha crenza que vencella o consumo de música en directo co consumo de alcohol, porque vencellase tamén a noite, por algún motivo que descoñezo, enténdese que na noite consúmese máis alcohol. Bueno, entendo que sí, é certo, pero tamén é verdade que eu coñezo incluso músicos profesionais que son abstemios, entón, quero dicir, non é necesario consumir alcohol nun concerto, non ten nada que ver. Poderían facerse cousas? Bueno, xa se fan en moitos outros sitios, por exemplo, en Estados Unidos, o acceso de menores a recintos onde se consume alcohol está permitido só cando hai unha actividade cultural, é dicir, todo o contrario. Se non hai actividade cultural non poden, un restaurante sí, pero nun bar non, pero se hai actividade cultural se poden entrar. E como fan? Etiquetan os menores. Unha pulsera de color, unha tarxeta ou o que sexa. E no momento de ir a consumir, o menor ten unha pulseira verde e non pode pedir unha cervecia. Pode pedir un viño, nin pode pedir un whisky, pode pedir unha Coca-Cola ou calquera outro refresco se quere. Pois quizáis sexa unha solución moi blandiña, pensada dende un punto de vista case infantil, pero se leva funcionando 50 anos en Estados Unidos, por que non ia funcionar aquí algo semellante? Nos aquí o que sempre pensamos foi que se podería diferenciar con unha pulseira aos menores de idade. Son desa xente que vai cos cascos postos pola rúa, o que pasa é que non é o mesmo levar os cascos e escoitar música na túa casa ou escoitala pola radio ou na televisión que vivila en directo. Eu creo que o acceso a un concerto en directo cambia totalmente a perspectiva de acceso á música e crea verdadeiros aficionados á música, non tanto como escoitala en É moi diferente verlo nun disco como verlo en directo. O que che transmite é moito diferente. En directo pode gustarche moitísimo máis ou ao revés, ou pode gustarche moito menos. Que haxa unha restricción con respecto á entrada de menores nos concertos afecta as bandas. Nós somos un grupo que rondamos, a xente que nos sigue ronda unha media de idade que vai desde os 15 hasta os 50. Entón, lóxicamente, se perdemos unha ratio dese público potencial nos concertos, pois nos afecta e moito. Lóxicamente tamén as xeracións máis novas son as que tes que ir gañando para no futuro poder mantelas. O que me gustaría que se abriran posibilidades e que se buscaran solucións imaginativas para o uso das salas, para distintos públicos e non limitar pois, o acceso aos menores a unhas salas polo simple feito de ter o título de sala, non? A título personal, creo que a lei de drogodependencia está ben, non ten nada de malo, de feito era moi necesaria, pero que quizáis sería moi interesante non cercenar a entrada de menores a actos culturais e deixalo atado de outro xeito. Está ben que se intente non fomentar o consumo de alcohol entre menores e tamén entre os adultos, non ten nada de malo, pero bueno, que non pode ser que nun concerto non poda entrar un menor e nese mesmo recinto se non se está a celebrar o concerto, pois sí poda. Entón, aí hai un punto moi importante. Creo que hai experiencias en Islandia, creo que se fixo algo dese tipo de limitación de horarios de determinado tipo de salas de música e penso que foi moi exitosa e creo que se ten que buscar solucións imaginativas que non se baseen simplemente na prohibición, hai que buscar usos múltiples das salas e hai que integrar, eu creo, no disfrute da música hai que integrar a xente, as familias, a xente máis nova e non limitalo.